E o pesqueiro Papín I, con base en Fisterra. Os seus 2 tripulantes foron rescatados sans e salvos tras afundirse preto de Fisterra. Supostamente, unha vía de agua provocou que a embarcación fose a pique. Os 2 mariñeiros saltaron a balsa salvavidas e rescatounos outro pesqueiro tras 2 horas e media no mar. Eles conseguiron saltar unha balsa, polo que comentan por aí, que saltaron unha balsa e foi un barco que iba por o mar e viu a balsa. E as bengalas, tiraron as bengalas e rescataron gracias a eso. Un barco que saliu ás 3:30 da mañá, non sei a que hora chegaría ali ao rescate. Boas tardes, mércores 29 de xullo, benvidos ao Galicia Noticias. A policía vai estender a área de busca da muller de 24 anos que desapareceu en Lugo o martes da semana pasada. Hoxe, o rastrexo centrouse de novo no Monte Segade, pero xa está decidido comezar a buscar tamén por outras zonas da cidade. Ademais, na fin de semana uniránse o rastrexo a unidade de Cabalo e a Canina. Muchos rescates ya llevamos, porque es que la gente aún encima no hace ni caso, por más que les avisamos. Y aún encima luego la gente cuando nos dice eso, se oye rumores de que llevamos mal a la gente y eso, o sea, ya empezamos a estar un poco cansados. Va a llevar un momento que esto va a ser un ambiente insoportable. E o sentir dun socorrista da praia de Valdoviño en Ferrol, onde nas últimas horas un menor de idade sufriu lesións serias por culpa das fortes ondas. Había, a máis, bandeira vermella por brete mamesta que impedía a visibilidade. O rapaz recibiu o impacto no pescozo e tiña dificultades para mover os brazos. Permanece na unidade de lesionados medulares do Chuac. Susto en Vilagarcía, un máis cunha veciña que ten problemas psiquiátricos que a levan a comportamentos violentos. Desta vez armouse cun coitelo, ameazou a nai e atrincheirouse na vivenda ata que interveu a policía. Escoiten cal é o día a día dos veciños do edificio. A martillazos, a golpes cas ventanas, a amenazar a xente do edificio. Tanto é que se sinto baixar, eu xa non saio hasta que non sinto o portal de abaixo. Porque lle temos medo non, pero respeto sí, porque aparte é unha muller, unha raparija de moito volumen e unha bofetada que che dea, tírate polas escaleiras. Continúa en Lugo a busca de Carmen, a moza de 24 anos da que nada se sabe dende hai unha semana. Hoxe o rastrexo centrouse no Monte Segade, pero vaise ampliar a outras zonas da cidade e na fin de semana uniránse a unidade a Cabalo e a Canina. Son algúns dos axentes que esta mañá peiteaban o Monte Segade en Lugo na busca de Carmen. O operativo trasladábase ata este monte pola súa proximidade ao río. Segue sen haber ningunha pista do paradoiro da moza de 24 anos. Os seus achegados non se renden e piden colaboración. Ten que aparecer. E pedimos colaboración ciudadana, pedimos colaboración das autoridades, pedimos colaboración de toda Galicia. Hai que buscala. Hai que buscala. É unha nena de 24 anos, hai que buscala. Os cartéis coa súa foto están por toda a cidade. Estes días a busca concentrouse na contorna do río Miño, no treito entre a Ponte Romana e a Estrada Bella a Santiago. Aquí foi onde o seu teléfono móvil deixou de emitir sinal. Que poida aportar o que seña, que se anime a vir e a buscar a Carmen. Buscárona polas beiras do río e tamén no seu leito coa unidade subacuática. É unha zona próxima ao centro comercial no que traballa. No momento da súa desaparición vestía o seu uniforme. Cualquier objeto personal, un móvil, lo que sea. Una bolsa blanca, unas botas del Carrefour, que es lo que llevaba en la mano. Hai un ano, a cidade tamén se mobilizaba con outra desaparición, a de Isaura. A muller de 85 anos saíra dar o seu paseo diario e non volveu. Vírona por última vez nunha froitería. Hoxe, aínda nada se sabe dela. O xuíz da Audiencia Nacional, Ismael Moreno, volve citar, xa saben, pro 5 de agosto os 3 acusados polo naufraxio do Villa de Pitanxo, tras non comparecer ningún deles onte para recoller o auto de apertura do xuízo oral. Unha incomparecencia que sorprendeu os familiares das vítimas, tal e como declarou hoxe no programa da Galega Bos Días a súa voceira, María José de Pazo. Quedamos sorprendidos porque esta é unha actitud que vense dando por parte dos investigados durante estes 4 anos
pero chegados xa a este punto, pois pensábamos que non ían a por pois excusas tan peregrinas como que non había billetes de avión para ir a Madrid. Nós sempre dixemos que sabíamos que era un camiño largo, pero estamos preparados, temos tesón, temos fortaleza, pero claro que queremos que chegue xa pois ese xuízo e seguimos confiando na xustiza, que non vayan a pensar que se poden excusar poñendo excusas peregrinas e eludir a súa responsabilidade. Non van a quedar impunes. Susto no mar en Fisterra, 2 mariñeiros foron rescatados sans e salvos tras afundirse a súa embarcación. Sucedeu de madrugada a 3,5 millas do cabo de Fisterra. Supostamente unha vía de auga provocou que o pesqueiro Papín I fose a pique. Os 2 tripulantes saltaron a balsa salvavidas. Tras 2 horas e media no mar, rescatounos outro pesqueiro que estaba pola zona. O mar está hoxe en calma en Fisterra. Din que onte tamén e nada facía presaxiar que podería producirse un naufraxio. Foi de madrugada ao redor das 4:30 da mañá cando o volanteiro Hermanos Silva, con base en Corcubión, alertou a Salvamento Marítimo de que avistaran unha balsa salvavidas con 2 persoas a bordo. Eran os 2 tripulantes do Padín I, este pesqueiro de 10 metros de eslora con base en Fisterra. A 3,5 millas ao oeste do cabo, supostamente sufriron unha vía de auga e o barco foi a pique. Lograron poñerse a salvo saltando a balsa e lanzaron varias bengalas que lle causaron algunha queimadura a un deles. Estiveron 2 horas e media no mar ata que os avistaron e rescataron. Me encuadrome chegando do mar e dixeron que fora fondo e non sabemos ainda a causa de por que fora. Que saltaron nunha balsa e foi un barco que iba por o mar e viu a balsa. E as bengalas que tamén... As bengalas, tiraron as bengalas e rescataron gracias a eso. Un barco que saliu ás 3:30 da mañá, non sei que chegaría ali ao rescate. Eu escoitei que pediu auxilios, que tirou a bengala, que recolleron uns veciños daqui con outro barco, que se había quemado e pouco máis, non sei moito máis do que pasou. Que se queimou ao lanzar a bengala. Sí, se queimou a man ao lanzar a bengala, que están sanos e salvos e non sei moito máis. Salvamento Marítimo enviou a zona a Salvamar Altair, pero os tripulantes xa foran rescatados e levaraos a porto o Hermanos Silva. Rastrexaron a zona na busca de restos da embarcación ou aparellos, pero non atoparon nada. Descoñécese cal puido ser a orixe da vía de auga que provocou o naufraxio do Papín I. Espectacular e curioso rescate o que tiveron que realizar os bombeiros do Parque de Silleda. A curiosidade levou o gato Zacarías a gabear uns 6 metros por unha árbore. O problema xurdiu a hora de baixar, xa que quedou atrapado entre as polas sen se poder mover. Foi preciso intervir cun autobrazo para poder rescatalo. De seguida lles contamos máis aquí no Galicia Noticias. Este camión cargado con pedra acabou emborcado contra as 9:30 da mañá logo de sufrir unha saída de vía na AP9 na saída cara ao Porriño en sentido Tui. No sinistro perdeu parte da carga que por fortuna non caeu sobre a vía. O condutor tivo que ser liberado polos bombeiros da cabina que quedou esmagada. Foi trasladado en ambulancia ao Hospital Álvaro Cunqueiro. Barállase un corremento da carga como causa do sinistro. A máis de 200 km por hora coas luces apagadas, sen permiso de conducir en un vehículo roubado. Unha persoa foi detida, un vehículo roubado a unha persoa da que tiña un orde de afastamento. Son algúns dos delitos que lle imputan ao condutor deste coche que vían no monitor, o que a Garda Civil lle deu o alto cando circulaba pola 52 ao seu paso por Allariz. Lonxe de deter o vehículo, o condutor acelerou, emprendendo unha fuxida de 15 km durante a que incluso intentou colidir cos axentes. Enfróntase a 4 delitos e varias sancións administrativas. A Cañiza ten problemas coa auga, pero non precisamente por seca. O roubo de cableado na liña de alimentación eléctrica dos pozos que abastecen a comarca deixounos baleiros. A principios de xuño, este depósito municipal de Porto Auga Bella na Caniza estaba cheo con 3 millóns de litros de auga. Os 3 días non quedaba unha pinga. O depósito de Porto Auga Bella, que é un depósito de 3 millóns de litros, o venres ao mediodía está cheo, e o luns a primeira hora está vacío, non? E iso é un colchón para varios días do que é o abastecemento de a Cañiza, por tanto, a nós nos prexudicou moito en cuanto ao servizo neste caso. A Garda Civil non atopou fugas nin danos. A investigación aclarará se foi sabotaxe ou un simple roubo.
porque un mes despois o Concello interpuxo unha denuncia polo roubo de parte dos cables de alimentación doutro dos pozos que abastece o depósito de augas férreas. Viñemos e non había luz. Baixamos e vimos que estaba ese cable cortado, como 150 metros de cable non apareceu. Cortado para non funcionar nin as farolas de dentro, nin, sobre todo, os manantiales que necesitan que os motores funcionen con energía, pois esos 150 metros é como un paréntesis cortado. O con problemas de abastecemento, non? Houve días de dificultade, a veces tamén por cuestións de funcionamento do servizo, pois hai un motor que tamén se estropea, pero que rapidamente se repón, pero que digamos que todo isto contribuiu a que durante algúns días pois tuvemos dificultades de abastecemento. O día de hoxe temos o sistema estabilizado porque estamos facendo trasvases de agua. Para solucionalo, 5 camións cisterna fan transvasamentos de 125.000 litros diarios para garantir a subministración. Moitos veciños nin se decataron do problema. No, solo aí atrás hubo algúns cortes, pero pouca cousa. Ahora, últimamente nada. A mí no me afecta, la verdad. No. Porque vivo en un primero, entonces la presión está bien. Ayer no había ninguna presión, de hecho, para ducharme tardé 1 hora para sacarme el jabón. Hoy hay agua. Os caudais de entrada ao depósito de augas férreas estánse a recuperar e o Concello traballa na reparación do motor de bombeo e na substitución dos cables eléctricos dos pozos afectados. Outra sabotaxe, esta na estrada de acceso á aldea de Servaínza, en Viana do Bolo, deixou prácticamente incomunicados os veciños. Durante a noite alguén, non saben quen, arou o asfalto nun treito duns 30 metros. Agora só se pode pasar en trator ou todoterreo. Así, arada como se fose unha leira, quedou a estrada que leva a Servaínza en Viana do Bolo. Ocorreu na noite do luns para o martes de madrugada, sospeitan os veciños que non atoparon a desfeita ata a mañá seguinte. Pois eu tomei-lo daquela maneira. A mí dixo un veciño que isto que fora arado, que non fora levantado para arlalo. Entón eu vino con tal tarde, xa vin que sí, que justamente fora arado. Hai que eu medirlo esta mañá a pasos, hai sobre 35 metros pasados. Na Servaínza viven 5 persoas e a estrada tamén lle dá servizo á aldea veciña de Mormentelos, que pertence a Vilariño de Conso. A situación actual obriga os turismos a daren un rodeo de case 1 hora. Hai que ir por Mormenteros, hai que dar un rodeo. É dicir, dese pueblo, hai que ir por Mormenteros. E Mormenteros malamente que andan dobra nas calles. Hai que pasar por un sitio bastante xusto tamén por coches. A ver, non justifica, bueno, o que fixeron non se justifica con nada. Pero sí é verdad que aquí ten o trozo teino abandonado de sempre. A estrada levaba tempo en mal estado, sospeitan que o autor ou autores dos danos actuou movido pola carraxe. Xa había lo menos 2 ou 3 anos que se formara un bache que non pasaban casi os coches pequenos, malamente. Entón, claro, a xente, que fai o personal? Quéntanse e van ao porco se na máis. Isto é tercermundista, a ver, cada vez vai a máis, os coches pequenos isto destroza as direccións, destroza a suspensión, aí que van as rótulas, aí que vai todo. Desde o Concello de Viana sinalan que as obras ían comenzar esta mesma semana e que os veciños xa o sabían e lamentan o sucedido porque, segundo explicou o alcalde, vai encarecer o arranxo e atrasar as obras. Desde o consistorio presentaron unha denuncia perante a Garda Civil. Na praia de Valdoviño, en Ferrol, rescataron un mozo menor de idade que sufrira un incidente por culpa da ondaxe. Recibiu un golpe no pescozo e tivo que ser trasladado á unidade de lesións medulares do Complexo Hospitalario Universitario da Coruña. Unha tarde de verán con néboa e ondaxe no mar foi unha desas ondas a que derrubou un rapaz menor de idade que se atopaba na auga. Ya era hora de recoger, o sea, ya 7:30, que es cuando solemos recoger las cosas, y claro, vimos a un montón de gente, ya vimos a unas personas miraste nosotros corriendo, que hai un surfista en apuros. O rapaz recibiu o impacto no pescozo e tiña dificultades para mover os brazos. Fuimos corriendo hacia allí, ya cuando llegamos ya había un montón de gente ya rodeado, al menos había un poco de espacio, que otras veces no nos dejan trabajar, y además el que nos ayudó fue un bombero que estaba fuera que estaba en su día libre, y había un médico también que estaba ya con él, entonces ya había profesionales, entonces eso fue lo que nos ayudó. De inmediato montouse un dispositivo no que participaron axentes de policía local, o 061 e os socorristas do Areal. Finalmente, o rapaz puido ser rescatado da auga e foi trasladado á unidade de lesionados medulares do Chuac, onde se recupera nestes momentos. Os especialistas alertan das consecuencias deste tipo de lesións. Pero son dramáticos porque afectan xeralmente a
persoas menores de 40 anos, entre 15 e 40, solen ser as condutas máis, as afectacións máis importantes, e despois afecta, na maioría dos casos, curiosamente, a homes, non a mulleres. Iso tamén é moi indicativo da cuestión. E advirten. Simplemente pensar que che pode pasar e con eso é máis que suficiente. Comprobar o fondo da auga, comprobar que tirarte en condicións axeitadas. A primeira vez, se queres tirarte, podes te tirar de pé. Tamén pode producir consecuencias, pero son consecuencias de menor gravidade, digamos así, que as lesións cervicais. Botarse ao mar con cabeza e non de cabeza. Atención a nosa seguinte historia, un rescate difícil pero con final feliz. Zacarías Peludo, que así se chama o gatiño, nunha saída da casa en Cachafeiro, quedou atrapado nun árbore a 12 metros de altura. As súas donas viviron 3 horas de angustia ata que foi rescatado polos bombeiros de Silleda. Visitámolo. Foi un rescate complexo porque quedou colgada boca abaixo a 12 metros de altura entre as polas dunha árbore en Cachafeiro. 3 horas de angustia para a súa familia humana que escoitaba miar o seu gatiño Zacarías Peludo, ao que hoxe puidemos visitar. Sí, a verdad que foi un susto que levamos e un disgusto, porque aparte de que tuvemos que seguir o rastro do seu maullido porque estaba pedindo axuda, vimos que non podía baixar, que estaba colgado, démonos conta ao final. Porque os gatos sempre que suben dan baixado, estaba metido nun sitio con moi difícil acceso. Pero bueno, chegamos ali, vimos onde estaba, vimos a dificultad que tiña para poder salir dai. E foi cando empezamos a chamar. Terrible, porque eu sabía que non lle podía facer nada, e non vía quen me viñas a axudar, entonces terrible, estaba ali eu. E ademais que agora poño moi nerviosa, entonces estaba terrible. Crees que lle podía estar pasando algo malo? Claro, porque eu vía que tiña as patiñas detrás, que estaba colgado, que non podía salir. O gatiño de Jule María Teresa, nai e filla, non sabía o disgusto que lle xía dar cando decidiu marchar de casa ao mediodía fuxindo de algo ou na busca de aventura. Os bombeiros de Silleda tiveron que empregar vehículos de rescate de altura para poder salvalo. Desde que empezou a adolescencia e todo eso. E do xa non o deixamos salir pola tarde e noite, xa o teñemos aí encerrado. Pero, pola mañán tamén ten que comer as súas erviñas para, facer o seu exercicio. Hasta agora voulle comprar un arnés. Pero a min fai moita compañía. Porque estábamos aí os dous no salón e hasta me fai cariciar na cara e todo. Bota as uñas cerradas, sin rascar nada. Ele é moi bo. Pasou o susto e toca recuperarse do estrés, pero quizáis Zacarías debería saber que antes de marchar de casa hai que pedir permiso. Rama familiar en Vilagarcía deteñen unha moza que ten problemas psiquiátricos por agredir e ameazar a nai. Un episodio violento máis dos moitos que manteñen en vilo a veciñanza. Detrás das persianas sempre baixadas agóchase un drama familiar. Una vecina que vive aquí enfrente con su madre y que algún problema debe tener porque 2 o 3 veces al mes viene una ambulancia. Esto aquí es un sin vivir. Día sí, día tamén. É rara a semana que 3, 4 veces non este a policía no edificio. Sempre están con jaleos. Jaleos derivados da enfermidade mental da máis nova. Esta vez a nai colleu medo, saiu ao balcón pedir auxilio berrando que a filla a quería matar. A policía local atopou a moza pechada nun cuarto moi alterada e coitelo en man. Foi por cartos. Pedíalle cartos a nai lle dixo que non llos daba. Non é a primeira vez que pasa unha cosa similar. Detiveronla por agresión e ameazas, as de sempre. Advirten que é un perigo para ela mesma e para a veciñanza. Ella lle intentou tirarse por el balcón varias veces, abriu unha bombona querendo facela explotar, a golpes a martillazos nas paredes, cos golpes agritou unha ventana, a amenazar a xente do edificio. Os berros, os golpes, as ameazas reviven fantasmas de 2 anos, cando a poucos metros outro mozo matou a nai. La otra vez nos quedamos todos en shock. Entonces, claro, yo qué sé, por las mentes de estas personas no sabes lo que puede pasar, pero sí que puede ser un espejo a imitar. Piden respostas ante estas chamadas de atención, unha intervención a tempo que evite males maiores. Veciños de Villapol, en Xove, piden solucións para acabar cun po vermello que sae das balsas de lodo de Alcoa e que leva no ambiente dende o mes pasado. Aseguran ter medo os danos que poida causar a súa saúde. De seguida lles contamos máis no Galicia Noticias.
Galicia está nun lugar privilexiado para ver a eclipse solar do 12 de agosto, pero a súa observación está condicionada polo tempo. Se as nubes cobren o ceo, haberá que estar atentos a outras sensacións. A expectación pola eclipse solar é incuestionable, pero o que non está tan claro é que pasa se ese día está nubrado. Algo se verá, non tan bonito nin tan claro, pero supoño que algo se verá. Pois as nubes vão para a cama, non se ve. Eso está claro. Se hai nubes non se ve, non? Ao estar altos deberíase ver, ao estar alto, pero tamén non o sei, non o podo asegurar. Se as nubes ou a bretema do litoral cobren o ceo, non se poderá ver a coroa solar, pero a eclipse vaise sentir. Percibirase a diminución da luz, entre outras cousas. La naturaleza se enlentece, porque es lo que pasa cuando la luz se te va. Los animales tienden a buscar refugios, los animales domésticos tienden a meterse en los sitios donde se tienen que proteger por la noche, las gallinas, etc. Luego hay un cambio de temperatura sustancial, porque disminuye la cantidad de radiación que recibimos del sol. Se produce a veces efectos como soplar aire, que es el típico aire nocturno que empieza a soplar cuando se pone un poco de fresco. Aínda que haxa nubes, a protección ocular homologada segue a ser imprescindible. Aínda que haxa nubes, o que máis afecta no eclipse, sobre todo, é a nosa retina. Entón, ti non vas a notar, o sea, o que se queime a retina pode haber un fallo visual grave, e no momento non te das conta, pero xa despois non ten solución. O mellor é facerse coas lentes e ser optimistas. Vai estar clariño. Sí, non vai estar despejado, xa me informei. E se as nubes impiden a observación, haberá que estar atento ás outras sensacións que acompañan a eclipse solar. Hoxe a Romaría de Santa Marta de Ribarteme, no Concello das Neves, a que ten a famosa procesión dos cadaleitos, que nos últimos anos é sen cadaleitos. Sabela, contanos, como é o ambiente aí este ano? Santa Marta é a patroa das persoas que lograron esquivar a morte despois de ter unha experiencia moi preto da morte. Por iso, adoita chamarse a procesión dos cadaleitos. Pero este ano o único cadaleito que vemos é este que depositou unha familia a primeira hora da mañá aquí no atrio da igrexa, porque hai varios anos que o párroco non permite que procesionen os cadaleitos. Era habitual que o fixeran coas persoas vivas no seu interior, portadas por amigos ou por familiares, pero vemos que nas últimas edicións os frieis, os fregreses, reinventan a maneira na que lle dan as grazas a Santa. Vemos persoas procesionando descalzas e tamén axeonlladas. O párroco daqui decidiu que non era lóxico levar os féretros cunha persoa na procesión, e foi unha promesa que fixen por unha persona moi especial, e aquí estamos cumplíndoa. A promesa foi de presentarlle o cadaleito a Santa Marta, e as dúas imaxes que hai aquí é aquela Santa Marta de pedra e a que está dentro. Hai outras promesas que se poden facer sin esa. Vexo así un pouco moi espeluznante. Non só que a tradición tamén é o cadaleito, pero tamén hai moito detrás, hai a xente que fai promesas, que ven descalza, que fai a procesión enteira de rodillas. Non hai polémica, eu creo que cada un ofrece o que lle interesa. Hai maneiras de facer ofrendas, se é unha, eu respeto, non me meto no que é na creencia de cada un. En Cambados a cita é xa arestora cunha das celebracións enogastronómicas máis importantes do verán, a Festa do Albariño. Tralo pregón, os asistentes estarán xa degustando os viños, Demetrio. Sí, como se pode ver, arranca con forza esta nova edición, a número 74, moitísima xente que agora mesmo enche este paseo, onde xa abriron os stands, onde hai moito ambiente familiar, moita xente nova, moita xente daqui de Cambados para disfrutar, como non, un ano máis da festa deste viño do Albariño, que se conmemora a súa edición 74 por diante, hasta o domingo para celebrar, saúde, con bo brindis, a festa do Albariño. A Festa do Albariño consiste en beber, comer, disfrutar bo ambiente e tamén disfrutar dos concertos que pon o Concello nas diferentes plazas e disfrutar do bo Albariño. Yo llevo del orden de igual 10 años viniendo sin fallar, todos los años. Las vacaciones son empezar el primer fin de semana de agosto. O sea, me condiciona el Albariño, el venir. Toda a vida. Eu acordo da Festa do Albariño
que o viña aí non tiña etiqueta. Unha cousa única que hai en Galicia, porque ainda que hai outras festas como esta non hai ningunha. Invitos a todos a que veñan aquí a disfrutar da Festa do Albariño. Os veciños máis próximos á balsa de lodos que Alcoa ten en Xove piden solucións á empresa. E todo por un po vermello que leva no ambiente dende o mes pasado. Teñen medo polos posibles danos á saúde que poida provocar. Os veciños de Vilapol, na parroquia de Portocelo, en Xove, levan preto dun mes convivindo cun po vermello en suspensión que, segundo eles, ven da balsa de lodos que a empresa Alcoa ten a escasos metros das súas casas. Empezou a vir o vento dai e verouse todo rojo, total. Nin abrir ventanas, nin abrir portas, porque as roupas aparecían rojas e que estaba todo que non podíamos nin poñer nada. E seguimos na mesma. Haberá 2 días que a limpei e mira como está. É moito, é unha pasada. Xa recolleron firmas e agardan os resultados das mostras que tomou o Seprona nos últimos días. Dende Alcoa toman medidas como ampliar o rego dos lodos cun camión cedido polo Concello de Cervo, pero son medidas que para os veciños non son suficientes. O que teñen claro é que non poden seguir así. Eu ás noites chegaba toda a tarde, picábamos labios, e á noite un resquicio na garganta que bebía a auga que fora e non me daba pasado. Parecía que tiña tos. E iso todo era deso. Os coches, o meu coche está aí, que as gomas estánse desfacendo por detrás, todas. Estaba todo rojo dos lodos rojos. Problemas que trasladanse tamén á horta. A nivel de horta, nosotros vemos que nos empeza a secar todo. E teño moita fava desta asturiana, da de Lorenzana e todo, está nos secando todo. A ver que non sabemos o que conleva. Afectadas tamén as vacas. A vaca é negra, oye, está roja por un lado por outro, e pois secaron os tomates, pimentos, lechugas, de todo canto hai. O certo é que non é a primeira vez que acontece, pero os veciños afirman que sí é o episodio máis longo. Da primeira vez, cando pasou eso, aos poucos días veu unha trovoada de auga e lavou moito. E claro, pero despois da segunda volveu e cada vez vamos a máis. Eu non sei que se vai facer aquí neste pueblo. Dende o comité de empresa piden tamén solucións a Alcoa para frear o problema e garantir a viabilidade da empresa na zona. Manteñen limpo o monte e mantéñense prácticamente só co que lles dá o monte. Falamos dos animais criados en extensivo, que entre o que comen e o que pisan, conseguen ter a raya a vegetación e protexer o territorio do lume. Por iso son cada vez máis as comunidades de montes que apostan por estas rozadoiras animais. Agora asociáronse para animar outras a seguir o seu exemplo. O monte veciñal de Santa Mariña de Esteiro en Muros comezou a transformarse hai cousa de 20 anos cando instalaron os aeroxeradores. Os comuneiros decidiron entón aproveitar que melloraran os accesos para meter gando no monte. O monte estaba completamente abandonado. Xusto o poñer os eólicos, recuperouse un pouquiño esta zona e aproveitouse para meter os animales e ir recuperando o monte todo pouquiño a pouco. Foi para prevención. Eses axentes de prevención de incendios son hoxe 55 cachenas e cousa de 20 cabalos de pura raza galega. Todos levan este colar cun localizador GPS e un sistema de peches virtuais. Manter peches físicos é inviable no monte. É carísimo, necesita moita man de obra e monto mantemento. Entón, desta maneira, sí que nos podemos meter as vacas e o gando donde nos queremos que traballen. E podemos ir xestionando diferentes anacos do monte e meternos en zonas onde a maquinaria é tamén inviable. Os resultados están á vista. Podedelo ver. Está para ver, non... Isto casi, a nosa comunidade de Montes ahora mismiño, toca madeira por si acaso, é un cortalumes. Somos un freno, digamos, aos incendios, cos desbroces dos animales e banico limpo que está esta parte do monte tamén. Queren estender este modelo e para coller forza asociáronse con outras comunidades que tamén teñen gando no monte. Para todas estas dúbidas que temos con compartir coñecemento, animar tamén a outras comunidades de montes que metan gando, porque ás veces ou non nos atrevemos, ou o papeleo que hai que facer. Temos que pensar que as comunidades de montes gestionamos casi un 33% do territorio que hai en Galicia. Entón, temos que apostar por meter gando. Sí que pensamos que ten que ir por aí. E animamos a administración tamén que nos apoye. De momento teñen 10 comunidades asociadas que xuntan unhas 5.000 hectáreas de monte veciñal.
De limpalas e mantelas encárganse sobre todo e todo o ano cousa de 1000 cabezas de gando. Ata aquí o noso tempo por hoxe, deixámolo xa con Marta de Arriba o Telexornal. Moitas grazas pola compaña e moi boas tardes. A intervención dos equipos de extinción evitou que o incendio forestal de Taboada fose a máis, malia que o vento cambiou a dirección e barallouse incluso activar a situación 2 de emerxencia pola cercanía ás casas.